A Xunta financia con 400.000 euros as obras de reforzo de firme na estrada AC196 ao seu paso por Outes e Noia, a actuación moi demandada pola veciñanza de Cando e San Xián de Tarás. Esta mañá, a delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, e a directora territorial da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, Begoña Freire, visitaron xunto co alcalde de Outes, Francisco Calo, as obras de mellora da AC196. Esta vía que atravesa os concellos de Outes e Noia está a ser reforzada e arranxada cun investimento do goberno galego. Sobre todo esta actuación tan importante de 4,4 kilómetros entre os dous concellos de Noia e Outes. Era unha actuación moi demandada polos veciños e que así o propio alcalde, pues lo trasladara xa a propia conselleira, a necesidade de que había que facer un novo firme en unha estrada onde discurren habitualmente moitos vehículos e polo tanto atenéndonos sobre todo o que é a seguridade viaria, era necesaria e polo tanto se fai este investimento, un investimento que chega ata os 400.000 euros, unhas obras que empezaron este luns pasado e que se temos así este bo tempo, nunha semana poderán estar rematados. Para poñer a disposición dun núcleo de poboación importante destes dos concellos a estrada. Que nos leva a volver a incidir na importancia que dende a Xunta de Galicia se fai ao que a seguridade viaria, o estado correcto das nosas estradas autonómicas e, polo tanto, importante tamén o compromiso da Xunta de Galicia non só de palabras, sino un investimento. A prova de iso é que o ano que ven, no ano 2026, os orzamentos da Xunta de Galicia para condicionamento de estradas autonómicas vai a chegar a máis de 71,6 millóns de euros. E desos 71,6 millóns de euros, 27 millóns van a estar dedicados á conservación e actuacións deste tipo. Isto implica ese compromiso do goberno galego de seguir mellorando as nosas vías de comunicación e, sobre todo, pensando na seguridade viaria e pensando en os veciños e veciñas que, neste caso, estes dous concellos van a utilizala. O alcalde outiense agradeceu a disposición do goberno galego para atender esta demanda tan necesaria que reclamaban os veciños do lugar. Un tramo de en torno a uns 2 kilómetros, como ben dicía a delegada, trasladouselle á Consellería a importancia deste vial para os veciños e veciñas, tanto o Concello de Outes como en especial para estas parroquias de Cando e de San Xián de Tarás. É unha vía principal de comunicación, é unha das principales arterias que comunica estas parroquias co núcleo da Serra de Outes e máis coas carreteras principais que temos no Concello. Entonces era unha cuestión xa de seguridade viaria, o estado do pavimento e, como xa digo, unha vez se trasladou á Xunta de Galicia, fixáronse as pertinentes análises as supervisións de como estaba o estado do firme e, por suerte, atendéusenos esta petición de forma rápida. Para atender as necesidades que había entre a poboación, os representantes das administracións públicas apuntaron que se trata dunha intervención que contribúe a reforzar a mobilidade diaria, o acceso aos servizos e a calidade de vida da veciñanza.